os problemas non é que non se resolvan os problemas estruturais, sino é que se mira para outro lado a hora de facer ni siquiera o diagnóstico. O diagnóstico está claro, expertos de calquer tipo de ideoloxía teñen coincidido en que o descenso da superficie agraria útil é debido, sobre todo, á presión do forestal e á presión urbanística. Está moi estudiado este tema, o que pasa que non hai vontade nin hai recursos suficientes, non se puxeron nunca recursos suficientes porque non foi unha das prioridades deste goberno, que foi máis ben gobernando o día a día, pero que non tuvo capacidade de facer políticas de largo alcance, non? E, de feito, a decadencia deste goberno nos últimos anos agudízase nestes temas. O sea, lonxe de haber un punto de inflexión na superficie agraria útil, acelérase a perda de superficie agraria útil nos últimos anos. Nos últimos, no ano 2007, hai unha perda de 100.000 hectáreas de superficie agraria útil, casi de 748.000 a 655.000, casi 100.000 hectáreas, e, polo tanto, non hai un punto de inflexión, non? E iso non é debido a que non haxa unha lei ou unha legislación perfecta, sino, sobre todo, a unha falta de recursos para llevar a cabo esa política. E despois tamén falta coordinación e coherencia con outros instrumentos. Por exemplo, cando falamos de que a superficie forestal e a que lle está comendo terreo a superficie agraria útil, non se ve ningún tipo de actuación da Xunta de Galicia para revertilo. Ao contrario, na Lei de Montes, no preámbulo, fala de que os obxectivos son mellorar a calidade das producións forestais, pero tamén a superficie das producións forestais, algo totalmente incomprensible desde un punto de vista racional. E na cuestión urbanística, que leva consumido moitos terrenos con boa actitude agraria, ademais moitas veces para nada, non para ter ni siquiera dar unha solución aos problemas de vivenda deste país, pois resulta que tamén na nova lei do solo, no proxecto da lei do solo, pois permite a segregación das parcelas en rústico con menos superficie, permite a recalificación xeralizada da superficie rústico en solo urbanizable, etc. Non se é coherente co que se predica. E, despois, en canto a recursos, xa temos dito que está desmantelando todos aqueles instrumentos donde necesarios para dinamizar a movilidade de terras nas comarcas é imprescindible. Esa descentralización e poñer o persoal a traballar sobre o terreo e non se está facendo. Por lo tanto, os resultados están aí. E, por outra banda, tamén é evidente que tamén afecta no abandono da terra a falta dunha política integral de revitalización do rural. O maior abandono de poboación, pois, menor posibilidade de movilidade de terras, por exemplo, en provincias que xa non teñen unha actividade no lácteo, que é o gran sector do medio rural, pois o problema agravase moito máis. Por tanto, nos imos apoiar esta iniciativa. Cremos que, ademais, o segundo punto, o primeiro, coincidimos que son os medios humáns suficientes, e eu engadiría que deberían de ser unha óptica descentralizada para poder ter éxito, pero, ademais, a ordenación de usos da terra e de cultivos neste país é moi necesario. Hai outros países europeos que levan 50 anos que a mesma lei de ordenación e creo que non lles vai peor que aquí. Por lo tanto, o noso apoio a esta iniciativa.